Boas, son Brais, alumno do IE Xermán en Cochea, vivo aquí na Pobra de Tribes. Estou estudiando o ciclo superior de Electricidade e Electrónica. Pois elixín esta familia profesional porque meu pai ten unha empresa de electricidade e placas solares. Apasioname o mundo da electricidade desde pequeno e quero quedarme con esa empresa. Os meus módulos preferidos son instalacións interiores e automatismos industriais, porque é así a parte máis práctica e na que podes manipular máis elementos. Destacaría do centro o pouco número de alumnos que somos e que temos os profesorado moito máis para nós, axúdanos moito máis, aprendemos moito máis. E tamén o sitio que temos unha contorna espectacular no mundo da electricidade e temos millóns e millóns de sitios para ir facer as prácticas. Levo 3 meses facendo prácticas en Iberdrola e Xeración e gustaríame quedar a traballar nunha empresa desa, sempre por a zoa, e aparte axudarlle ao meu pai ca empresa familiar que temos, porque é unha paixón a electricidade. Recomendo estudar o ciclo superior de Electricidade e Electrónica porque hoxe no mundo laboral ten unha salida espectacular, porque fan falta electricistas en todos os lados, e nesta zona máis porque ábrenos as prácticas a calquer lado e na maioría das empresas xa te recomendan a outras ou xa consigues traballo según salgas. Eu opino que a FP está moi infravalorada, que todo o mundo quere estudiar carreiras, pero ten que haber de todo. Hoxe o mundo da FP ten moita máis salida que o mundo universitario e podes vivir tamén o mellor como estudando unha carreira. E aos rapaces e rapaces que me estades vendo, recomendo vos estudar unha FP que vos guste sempre. Ten tanta salida como o mundo universitario, non preocuparse porque é peor ou sea mellor, vais a vivir tamén o mellor. Un saúdo para todos os seguidores do canal FP. Ben FP!